Benvidas e benvidos a Soltando Estacha, o magazín semanal da Liga Galega de Trañeiras, trofeo Xunta de Galicia. A Covid-19 obrigou a cambiar os plans previstos para a pasada fin de semana. Por mor do gromo que afecta a área da Coruña, non se puideron disputar a cita en Oleiros coa Liga Feminina e coa Liga B, nin tampouco a regata da Liga A que se ia celebrar en Mera. Para paliar este contratempo, decidiuse que en Bueu non só houbera Liga o sábado, senón tamén o domingo. Deste xeito, ademais da bandeira Concello de Bueu, o día seguinte tivo lugar outra regata. Lucivo sol, sábado na ría de Pontevedra, para acompañar os 10 equipos da primeira categoría do remo galego na quinta xornada puntuable da temporada. A actividade na auga comezou coas 3 trañeiras da primeira quenda, Mera, Muros e Rianxo. Plasmouse a situación clasificatoria porque Rianxo, que ocupa a 8ª posición na táboa, dominou de principio a fin. Pasaba pola segunda virada con 10 segundos de vantaxe respecto a Muros. Mentres que na terceira posición, descolgada das outras dúas traiñeiras, chegaba o ecuador da proba, Mera. Os remeros da Mariñeira cedendo máis de 20 segundos respecto a Rianxo. Dominando Rianxo, e sen baixar o pistón, porque buscaban o mellor tempo posible para intentar sorprender algunha das traiñeiras das dúas seguintes mangas. Vitoria cómoda de Rianxo, segunda posición para Muros, terceira sería Mera. Na segunda quenda, Mecos e a filial de Cabo ofreceron un duelo tremendamente igualado. A esa pugna entre os do Grove e os de Boiro non tivo opcións de sumarse Esteirana. Despois de pasar co mesmo tempo pola primeira das viradas, na segunda, Mecos ia sela máis rápida, conseguindo unha renda de 5 segundos. O duelo establecido entre os grovenses e os boirenses, ese paso intermedio que significaría a reacción de Cabo, porque a partir de aí os de Boiro tomarían o mando. Con Esteirana sempre en terceira posición, conseguirían superar a Mecos e rematar o terceiro longo Cabo da Cruz 2 segundos por diante da Mequiña. Pero esa vantaxe estivo a piques de perdela, porque no último dos longos a máis rápida foi Mecos, pero non lle daría tempo por moi pouco. Aí temos a roubarlle a primeira posición, así que Cabo primeira, Mecos segunda e Esteirana terceira. Restaba a quenda de honra na que se ia xogar o liderado en solitario da Liga A, porque dúas trañeiras de Moaña, Tirán Pereira e San Bertolomeu Bersí chegaban igualadas a puntos. Bueu Tecarsa, os anfitrións, e Vilaxoán eran as outras dúas embarcacións que se poñían en liza. Pasou San Bertolomeu primeira no primeiro longo, pero Tirán Pereira conseguía 5 segundos de vantaxe no ecuador da proba. Vilaxoán, pola súa banda, un segundo máis rápida que Bueu Tecarsa. Estaba establecida esa dobre pugna tanto pola vitoria como pola terceira posición, pero Tirán non deixaría de ir a máis, dominando os da Mardocón con autoridade, e acabarían levándose o triunfo, o terceiro da temporada, batendo por 16 segundos a San Bertolomeu Bersí. Por detrás das dúas embarcacións de Moaña, Vilaxoán conquistaba a terceira praza e Bueu Tecarsa remataba cuarta nesta quenda e tamén na regata. A 25ª bandeira Concello de Bueu, que se marchaba para Moaña, para as instalacións de Tirán Pereira, camisola amarela de líderes en solitario agora da Liga Galega de Trañeiras, e a celebración do conxunto moañés. Clasificación da regata por tempos e esa victoria de Tirán Pereira por diante de San Bertolomeu Bersí, terceira Vilaxoán. Un poquinho condicionados porque a verdade é que remamos no noso campo, pero claro, ao ter xente soben, púdenos un poquinho a densidade, saber estar, porque fixemos unha moi boa regata a primeira parte, pero nos momentos que tiñamos que realmente controlala non fomos capaces, e aí se nos escapou un poquinho estar con un poquinho máis cerca dos de arriba. Supemos manter ben a remada, non fallar, que era o primordial. No terceiro longo foisenos un pouco cabo, pero supemos aguantarnos con eles
hasta último largo estuvimos luchando nun gran man a man. A regata era a regata dura, sobre todo o tercer largo e o cuarto, e, bueno, contentos pola vitoria e a seguir. 5 minutos para comenzar la regata. No mesmo campo de regatas que a tarde anterior, a néboa fixo acto de presenza o domingo pola mañá. A 25ª regata Concello de Bueu comezaba con Muros, Rianxo e Mera medindo forzas na quenda inicial. Muros aspiraba a intentar sorprender a Rianxo, pero no primeiro longo, os favoritos neste duelo viraban en primeira posición. 3 segundos de marxe conseguían os do Barbanza. Respecto a Muros, esta diferenza non variaría no segundo parcial. Mantíñase a emoción no ecuador da regata con Rianxo e Muros bastante parellas. Nesta pugna entre 3 embarcacións da provincia da Coruña, unha vez máis, a mariñeira de Mera quedaba descolgada. No terceiro parcial, Rianxo abriría oco definitivamente, tal e como acontecera nas 5 xornadas anteriores. Os remeiros da Rianxeira ian eludir as 2 últimas posicións na regata. Con 10 segundos de marxe sobre Muros, iniciaron o último longo e esa diferencia ia ampliarse 2 segundos máis na liña de meta. Esforzo final de Rianxo. Segunda finalizaba Muros e terceira entraba Mera. En marcha a filial de Cabo, Mecos e Esteirana na serie intermedia. O guión desta manga ia ser bastante diferente ao do día anterior. Os de Boiro tamén marcaron a pauta, pero na primeira virada eran os de Esteiro e non os do Grove os que pasaban na segunda posición. 2 segundos de diferenza entre eles. Allea a esa batalla, Cabo dominaba con claridade e na segunda virada xa ia contar cunha renda de 11 segundos. Por detrás, Mecos cambiaba de adversario para outro pulso moi parello. Os grovenses parecían ir a máis e recuperaban ante Esteirana, comezando o terceiro longo 2 segundos por diante. Pero as alternativas non ian quedar aí, porque os de Esteiro non dixeran a súa última palabra e conseguían situarse á altura de Mecos na última virada. Igualdade momentánea e a segunda posición que se ia decidir no derradeiro longo. Medían forza remando unha ao carón da outra. Por diante delas, a filial de Cabo apertaba ao máximo para intentar superar algunhas das traiñeiras da quenda de honra. Triunfo de Cabo e no emocionante man a man, Mecos impoñíase a Esteirana. Por último, había moita sede de vinganza deportiva na quenda de honra. Os locais, Bueu e Carsa, querían como mínimo facerse coa terceira praza e o primeiro longo completábano co mesmo tempo que Tirán Pereira e San Bertolomeu Bersí. Vilaxoán cedía un segundo. Posta en acción moi parella e a líder Tirán, que ia ser a máis rápida no segundo longo. Os da Mardocón chegaban a esta sexta xornada como líderes en solitario e cunha xeira de 3 vitorias consecutivas. Polo momento cumprían co papel de favoritos, pero fíxense que igualdade, todas nunha marxe de 6 segundos, con Meira segunda, Bueu terceira e Vilaxoán que non quería perder o tren. As dúas traiñeiras de Moaña distanciáronse no terceiro parcial e viraban co mesmo tempo. Bueu perdía 9 segundos, pero aumentaba a súa renda sobre Vilaxoán. O desenlace desta regata ia regalarnos un dos momentos máis vibrantes do que vai de curso. A líder Tirán viuse superada ao sprint por San Bertolomeu. Triunfo de Meira e euforia total nos remeiros da Terca. Terceiro posto para Bueu, reivindicándose na súa casa. E cuarta, Vilaxoán. A deportividade exquisita entre Meira e Tirán, veciñas e eternas rivais. O terse anotado o último triunfo, San Bertolomeu Bersí recupera o mallot de líder a Mura. Tempos da regata, co triunfo de San Bertolomeu. Na xeral, os dous equipos de Moaña empatan a 57 puntos. Yo es que creo que Tirán es superior. Yo creo que nosotros podemos estar cerca de Meira, como estuvimos ayer, por ejemplo, que estuvimos más cerca. Y yo creo que ese es el nivel que deberíamos de buscar, y con la remada creo que sí que tenemos. Costounos un pouco coller a remada no entrenamento, pero bueno, ben, pouco a pouco, canto íamos entrando a regata, mellor nos íamos sentindo, máis fácil se facía coller a remada prototipo que temos no equipo, non? A Liga A, A, B e a feminina comparten cartel esta fin de semana en Moaña e en Rianxo.
son de redes sociales. Oporto. Ben-Hur. ¿Se me pillaches? Espera, deixa de pensar, pero que... Queen. We Are The Champions. Mar. É un pouco controvertido, pero bueno, Alberto Casolas. É máis pequeno que a min, pero se deu daqui e creo que lle deu eso. O nadador ou ciclista? Los pilares da Terra. Calquera tipo de pasta. A impuntualidade. Hola, boas tardes, sou José Luis Patiño, Alica, pertenezco ao Club de Remo Vilasoán, levo no club desde os 10 anos aproximadamente. En Vilasoán, claro que hai máis cousas que o Club de Remo, evidentemente. Aparte de que hai unha canción que di que Vilasoán ten tres cousas, que o San Martín, a Coral e o campeón Pantera, ahora mismo pois o Club de Remo tamén entraría nesa parte desa canción, sabes? Vilasoán é un pobo con moita historia e nós estamos intentando facer un traballo para intentar entrar na historia de Vilasoán tamén. O club fundouse no 82. Que pasa? Que a partir de aí pois, tuvo un período mellor de 3-4 anos de actividade, despois se parou, e despois xa se empezou a salir ao mar outra vez con bateles, pero non co nombre de Club de Remo Vilasoán, senón na Sociedade Hogar del Pescador. Despois, hasta a categoría juvenil, máis ou menos, cando xa tiñamos 19 anos ou aí, houve outro parón. E no ano 99 foi cando volvimos a retomar a actividade, pero xa co nombre Club de Remo Vilasoán. Empezamos a salir ao mar, a ir a competicións, coa axuda do Club de Remo Mecos tamén, sabes? Eles nos botaron unha man, e nós a eles, evidentemente. Eu penso que é un referente a nivel municipal, porque desde hai 15 anos para cá, o traballo que se está desenvolvendo aquí nas instalacións do noso club pois, é un traballo impresionante. Nos últimos 15 anos pois, se conseguiron campeonatos galegos, campeonatos de España, participacións na Liga A todos os anos, e intentando formar chavales e chavalas desde a base hasta onde aguante. Creo que debemos de ser o único club de Galicia que todos os anos estamos na Liga A, sabes? O sea, porque uns por unhas cousas, porque ascenderon a CT e outros porque baixaron a Liga B, pois non estuveron sempre na Liga A. Estamos intentando dar un saltiño máis, intentar chegar arriba de todo. Nos está costando moitísimo, pero bueno, o traballo tanto a nivel deportivo como a nivel institucional do club e todo o esforzo que se está facendo co nome do Club de Remo Vilasoán é para intentar, se non este ano, po ano ou próximamente, intentar chegar arriba de todo. Me gustaría que o pobo, evidentemente, se esforzase un pouco máis, sabes? Porque, aínda que aquí é un pobo pequeniño, ves que necesitábamos un pouquiño máis, un pouquiño máis de esforzo de todo o pobo. E despois, pois, me gustaría que evidentemente, todos os remeiros que son propios canteranos de Vilasoán estuveran con nós. O proxecto deste ano é un proxecto continuista xa do ano anterior. Empezamos intentando fichar o entrenador, que en este caso é José Ángel Cambaos, Truco, xa veu o ano pasado, con el unironse pois
sobre 12 remeiros máis todos os que tiñamos nos propios canteranos daqui. E, bueno, o ano pasado xa se fixe un traballo enorme. Este ano contábamos con que non houbera tantas baixas, sabes? Que o mellor se seguira o bloque prácticamente do ano pasado. A ver, seguiu bastante, pero aínda así hubo 7 ou 8 baixas. Este ano é un ano atípico, un ano de que ti, tendo 7 incorporacións, e non tes durante 3 meses a posibilidade de salir ao mar, eso, a acoplalo ao barco, nos está costando un pouquinho, sabes? É un equipo que, evidentemente, cos 3 meses que nos faltan de traballo no mar, eu penso que andaríamos un pouquinho mellor. Pero, bueno, como nós, imagino que o resto dos equipos, o que se está pasando a todos os equipos, a nivel galego, a nivel nacional e a nivel deportivo, a todos os aspectos. O pique que temos é con nós mesmos e mirando hacia arriba. Se un ano está arriba, imagínate, estuvera a Megrove, como estuvo, o noso objetivo sería ganarse a Megrove. Ou se outro ano está un do Barbanza, como pode ser Cabo, como podía ser a Puebla ou Rianxo, intentar botarlle a man a calquera deles. Sin estar sobrados, estamos ben, non nos podemos queixar, porque só hai que mirar ao noso redor e mirar como están outros clubs, non? E non é que sexa porque os demais non teñamos nos algo e pensar que temos tal, senón que non. Nós temos material de primeira calidade, as instalacións as podedes ver que están impresionantes. O traballo que se fixo no club desde que eu era infantil hasta o día de hoxe é incrível, porque eu estaba acostumbrado a ter un batel, remos reparados, o batel emparchado por todos os lados, e ahora mesmo chegas ao club e ves todo o que temos, é impresionante. Darlle as gracias tanto ao Concello de Vilagarcía como á Deputación de Pontevedra e á Xunta de Galicia pola axuda que nos prestan, tanto a nivel institucional, e a nivel privado, darlle as gracias a Isabel e Cuca, que eran os patrocinadores, que nos últimos 4 anos, 5 anos estuveron con nós. Darlle as gracias a Carnicerías Benito Agra, a Seguros Casal e Asociados, a empresa Ratibrón, que leva tamén moitos anos con nós, o Porto de Vilagarcía, sabes, que é unha institución que leva, non sei, pero debe de levar sobre 10 ou 12 anos tamén apoiando ao máximo o remo. Un saúdo a Soltando Estacha a todos os espectadores e vémonos no mar.